presentar o libro de Francisco Castiñeira. Ben, Francisco é unha persoa destas que coñeces pero non acabas de coñecer. De feito, acabo de coñecelo en persoa xusto agora, pero hai moitos anos que temos moita relación. Esta cousa de ter blogs e tal, de dar a chapa nos blogs, pois máis ou menos nos vamos coñecendo todos que temos blogs e vamos comentando e tal. Entón, de alguma forma, no noso ser virtual sí que hai moitos anos que nos coñecemos e que nos vemos. Nada, dentro de todo ese movimento que foi que é o Blogomillo, toda esta historia, a min sempre me gustou moito as cousas que facía Francisco, porque sempre, bueno, un pouco o que eu quería facer cando empecé co meu blog, ao final nunca fixen, que ao mesmo tempo de levar un diario, de ir facendo reflexións, pois de vez en cando ofrecer aos lectores un pequeno relato, unha pequena contribución creativa. Nese sentido, creo que Francisco estivo moito máis ao día que a min. De feito, moitas destes relatos que a xente que o seguimos fomos lendo nestes anos, están hoxe neste libro. De alguma forma é extraño, creo que a primeira vez estou na presentación dun libro de relatos, o que ven sendo o xénero que foi máis granado, máis importante, no que a literatura galega se ten lucido máis, e que hoxe por hoxe é un pouco un xénero que a nivel editorial, no caso das editoriais galegas, sempre un pouco distinto, pero a nivel editorial xeral, o que pensa a nivel editorial un pouco global, está un pouco abandonado e non se defende da forma que debería defenderse. E porén eu penso que o xénero se queda máis axeitado para estes tempos de hoxe en día, para este tipo de comunicación, no que a xente lee, pero lee textos breves, no que a xente lee, pero lee nun momento que ten o mellor, unha viaxe, un momento no que ten tempo libre, porque cada vez estamos máis avanzados. E nese sentido, penso que este libro de relatos cumpre un pouco ese papel moi necesario. De alguma forma desfruteino moito como tal, como lectura, para momentos de lecer, para momentos perdidos tamén. De alguma forma é moi interesante tamén porque el fala moito deste momento nestes pequenos contos, fala moito deste momento histórico, deste momento tecnolóxico. Aparecen as novas tecnoloxías, aparecen estas novas formas de relación, estas novas formas de socializar que estamos vivindo hoxe en día, que é unha cosa moi innovadora. Aparece esta cuestión das identidades, esta cuestión un pouco da soidade, ao final vivimos un mundo moi interconectado, pero ao mesmo tempo un mundo no que segue a existir a soidade, segue a existir esa inquedanza. Por outra banda tamén, unha cousa que me chamou moito a atención deste libro é a forma na que fala eu creo que fala dos mitos, non sei se ti estabas de acordo. Dá a sensación de que hai un chamado polos mitos perdidos da nosa contemporaneidade. Aparecen as sereas, aparecen os nomes dos deuses outra vez, no nome dos nicks que empregamos para os chats. Aparecen moitas cousas que consideramos perdidas, que de alguma forma seguen un pouco voando por riba de nós como estas que aparecen xa no título. É dicir, é como un pouco esas cousas que ondean moi lonxe, pero que seguen a estar relacionadas con nós, e que sempre temos a nosa mirada un pouco pendente delas e do que vai pasar con eles. Ben, penso que nada máis. Sempre son terriblemente breve falando da sensación de que levo aquí
unha hora xa, pero seguramente teño que ser algo moito menos. Sempre me pasa, sempre que teño que falar sempre fai un pouco mal. É verdade. Iso, nada máis que recomendarvos pois iso, a lectura deste libro de relatos, que son relatos que, como digo, son moi necesarios e moi acaídos para estes tempos. Agradecerle tamén a Francisco pois iso, esta actividade constante do seu blog e esta forma de seguirnos dando historias que é unha cosa tan necesaria. Gracias a ti. Gracias. Bueno, pues como indicou Mario, acabo de que agradezo moitísimo que viñeran estas tardes tan complicadas. Digo vir porque non está aquí na Coruña nestes momentos. Nos conocemos, pero coñecémonos da blogoleira, que algúns xa enterraron, desde logo xa non é o mismo, pero as relacións quedaron. Viñense do Porto dos Escravos, da Villa de Boré, a Tiña Vermella anda por aí, seica. Foi unha época bonita porque se empezaron a relacionar autores que de outra forma non se terían coñecido. Bueno, se coñecían de outra forma, non sei, había bares tamén, pero por exemplo, para mí, que xa levo bastantes anos vivindo no exterior, agora en Alemanha e antes en Asturias e iso, pues sempre foi unha forma de estar na terra. Así que benvido. E a vos moitas gracias por vir. Estamos aquí para, como se comentou, para falar deste libriño. Podería falar de nubes. Bueno, non pensades que esta é a miña primeira presentación da miña vida, pero porque é a segunda. A primeira foi 4 días. Coñecín outra blog amiga, digamos, que María Alado, que nos fixo unha presentación estupenda ali tamén, en Vigo. Nada, a mí me dixeron que este oficio era de escribir en privado, que logo se leran, se me palmas na espalda, pero máis que escribir en privado, que se pode falar en público, así que aquí estamos. E bueno, é un libro de... pasando o libro, xa, que é o que importa, é un libro de relatos, como de Mario, bastante variados, en extensión, en temática. Supoño que compila deste o meu anterior libro, Seca Chove, anterior e primeiro libro, que xa vai facer coas bromas xa 10 anos, pois casi nada, pasan voando, pero son 10 anos. Por mí tamén pasaron. Sí. É un pouco a compila todo o mellor que escribín en narrativa breve todos estes últimos 6, 7, 8 anos. Pero bueno, eso tens que escribir vos tamén, que vedes ler. Moitos deses relatos naceron tamén nos blogs, no meu blog, digamos, os máis breves deles, outros xa son máis longos, como por exemplo o relato que artella todo. Hai un relato central que se chama Inventario de Nubes, que son as reflexións interiores dun home impedido que o único que quere é mirar pola fiestra. Foi meteorólogo no seu tempo e agora está enfermo e só pode mirar as nubes e consumirse os seus días, como dito así, un muerto. Evidentemente non o vai conseguir, vai se ver inmiscuído en accións que non pode controlar e bueno, espero que vos tamén. É un libro que foi bastante... é un libro de historias e tamén, como todos os libros, tamén ten a súa historia. Tivo unha historia difícil, tivo un parto moi complicado, un embarazo demasiado longo, pasou por moitas, é o peor que lle pode pasar a un autor que estivo a piques de publicarse, estivo bastantes anos parado e ao final non saiu, teve que empezar de cero, eso foi duro, pero bueno, como de que o que non te mata te fai máis forte, con este libro, pois estivo a piques de matalo, e xa abortar todo xa, mandarlo todo aí menos diante. Pois foi o contrario, valeu para que o propio libro mellorase, para que saísen contos, entrasen outros novos, para que se puise, se reparase, se correxise ata o infinito. Eu pensaba que xa estaba, pero
cando nos enfrentamos a esta edición cos amigos de Radio Libros, pois houve unhas correccións e máis tal, e quedou un produto que houve moito traballo, pero estamos moi satisfeitos. E nada, volvendo ao libro, bueno, xa estamos no libro, pero volvendo ás historias, xa falei de Inventario de Nubes, o relato está dividido en 10 partes e cada unha está dedicado a un tipo de nubes, que si os cumulonimbos, que si os circostratos, que non me acordo todos, digo verdade. Pero bueno, todo isto naceu por unha cousa da literatura, sempre parece unha tontería, dunha sabia conclusión en cabeza allea do amigo Romeirúa, que non veo hoxe, pero unha conclusión bonita, que nas feiras do libro está moi ben, hai que ir, hai que comprar libros, hai que apoiar a cultura, unha cosa bonita. Iso dou consello de nunca vaiades borrachos. Teño un amigo que... Esta historia sempre empeza, teño un amigo que... En serio que non era eu, por desgracia non me invitaron ese día, pero, bueno, pois, sabes como está organizado aquí en Coruña, que está moi lado centro, de un amigo que foi ali de pinchos e de tapas, se puseron contentos cos viños, e tiveron pero xa a media tarde, a xenal idea, vamos a por a feira do libro, que están aí os tenderetes postos. O resultado foi que acabou este pobre amigo con un dolor de cabeza tremendo o día seguinte, e cunha pila de libros así, arriba da mesa, a cada cara máis insólito, palleiro, cousas que ninguén no seu sano xuízo compraría. E un deles era un libro espantoso, tiran na man, era algo así como predecir el tiempo ou algo así. Era unha edición pésima, era un libro americano mal traducido, que aparte de todo que te decía estaba pensado para Estados Unidos, aquí no malía. E bueno, cousas que trae conta unha historia e non me estou rindo un cacho. Pero ese libro tiña unha clasificación de nubes. Cales tiñan tal forma, cales tiñan tal outra, cales estarían bo tempo e cales estarían mal tempo. Eu din en frente de a cabeza, pois por aquí pode sair algo. Igual se non fora por ese libro tan malo e por unha tarde eufórica entre stands de libros, non teríamos este libro, que aconsello que tamén compréis borrachos. E nada. Estiveno pensando que o meu primeiro libro é Seica Chove, este podría falar de nubes, o meu blog era Chove Ningures, bueno, sigo activo, non moito, sigo activo. Tive un relato longo publicado hai pouco, que é a mentira dos termómetros, temos que deixar xa un pouco a meteoroloxía. Por quanto o Mario antes me dedicaba a iso, absolutamente en serio, ademais. Non ten nada que ver, cara, non sei, iba a hacer un tema bonito. Este libro é relatos, eu amo os relatos, non só escribilos, como vedes, senón tamén lelos. É un xénero que, como apuntou Mario aquí, quedou un pouco de lado da narrativa, porque o que se vende a novela, e todo iso, evidentemente non ten nada en contra a novela, pero a mí encantan os relatos. Nunca tiveron, por exemplo, unha presencia moi presente na literatura española de España, digamos, pero sí na galega, e sí incluso na literatura castelán de Hispanoamérica. Estou pensando en Voces, en Cortázar, non estou parando, pero é algo que está moi presente. Encántame a hora de escribir toda a versatilidade que dan, todo ese poder combinar diferentes ritmos, diferentes temáticas, pasar do realismo máis crudo ao idealismo e a fantasía, variar as extensións. Ninguén te dica, non tens que acabar como as novelas, que ter sempre presente unha extensión aí, 150, 200 páxinas, poño, quito, os relatos non. E dos relatos deste libro, pois do Inventario de Nubes xa falamos, en SOS podedes coñecer